Eu comecei bailando nunha asociación, concretamente en Don Bosco, con 8 anos, e con 14 tiña, Manolo Méndez, que estaba en Cantigas e Garimos, eu pedindo, dixo o meu pai, por que non metes a rapaza que lle gusta moito isto de bailar, porque non a metes en Cantigas? E en Cantigas entrei, e ali te conocí. Exactamente. Pois eu comecei a bailar aos 4 anos, digamos que eu non paraba quieta, miña nai non sabía que facer comigo, no colegio había clases de baile e dixo, pois meto a nena a baile, polo menos que desfoga ali. Meteume en baile, eu daquela vivía en Vigo e cando vin para Santiago, no colexio tamén daban baile e apunteime tamén a baile no colexio e resultou que o meu mestre de baile era componente de Cantigas e Garimos. Entón, pois, díxome, por que non ves para Cantigas? E ali en Cantigas coñecí. E en Cantigas, eu lembrome que cando entrei non moito, pero ao medio ano ou así, o director empezaba a ir de recollidas tamén. E alá fomos de recollidas e, que se descubriu nas recollidas? Que quen acompañaba o baile non era mayoritariamente a gaita, senón que eran as pandereteiras. Lembrome que non había pandereteiras, nin en Cantigas non había nadie que supera tocar. E eu, cando entrei en Cantigas e no coro, me acordo que Manolo Méndez tocaba moi ben a pandereta, e a min a pandereta gustoume sempre. Eu teño un tío, meu tío Casi, que ahora sei que sabe riscar, ademais, pero risca moi ben. Pero daquela parecíache que tocaba... Exacto, así risco de ben, porque tuve un bon maestro. Entón empecé a dizer, pois a mí isto da pandereta gustame, e eu iba para casa ca carpeta e o que sea tocando. E acórdome que un día chega o director e di, a ver, que fai falta montar aquí algo de pandereta. Tú que sabes tocar, que sabía tocar, que era pouca cosa. Ala, a cantar e tocar, casi morro, porque o de tocar gustábame, pero de cantar non. De cantar non. A mí o que me gusta e o que me gustaba era bailar. E o dar clases de baile, a verdade é que unha ferramenta é tocar, é moito máis rápido que ir daquela cassette, poñer a música, volver a parar, poñer a música. Entón eu empecé a tocar a pandereta por necesidade das clases de baile. E recordo que chitoleaba a cabeza. Certo. Porque a min costoume moitísimo sacarlle un mínimo sonido a pandereta. Ti decíame, Monse, tan tarán, e Monse iba tan tarán. E o día que chego facendo algo rápido e che digo, a que me sale? A muñeira. E a Monse é Jota. É Jota. Pero bueno, a partir de conseguir o primeiro son, que eu pensaba que era muñeira, pero era Jota, a partir de aí xa fun encamiñando e xa fun aprendendo a tocar máis. E de feito no grupo, o director daquela, que era Anxo Martínez San Martín, quería que máis xente tocara a pandeireta. E claro, no grupo, se tocabas a pandeireta, bailabas menos. Entón eu facíame unha que tampouco era moi habilidosa e outra que me facía remolona para poder bailar e non ter que tocar. Ti como as vellas de antes, que non querían tocar, que querían bailar. Pois é igual. Digamos que en Cantigas foi onde nos coñecemos, onde descubrimos que detrás dun grupo de baile hai moito máis, hai todo un mundo de recollidas e empezamos as dúas a ir de recollida. Exactamente. Cando foi a nosa primeira recollida? No 85? O 85 empezamos... A que fóramos solas, A que fóramos solas, eu creo que Amancio fixe algunha grabación no 85, pero a primeira recollida que fóramos nós fora no 86. Que non tiñamos cámara de vídeo, porque, daquela conseguimos a cámara de vídeo. E entón decidimos que organizarnos. O sea, un estaba sentado e os demais estaban interactuando cas persoas maiores, aprendendo os puntos, aprendendo as cantigas, e despois te acercabas á persoa que estaba sentada e lle dabas a información e o outro escribía a todo correr.
aquilo non valeu para nada. Non nos valeu de moito. Non valeu para nada. Desa recollida aprendimos que tiñamos que mercar unha cámara de vídeo como fora. E para a primeira cámara de vídeo tiñamos que xuntarnos 3 persoas, porque era moito carto para unha xente nova como éramos nós que non teñemos ingresos. Unha recollida, claro, xente, vamos de recollida, que recolles patacas, non? Eso sí que nos pasaba, non, este fin de semana non podo ir que vou de recollida. E logo, que estes leiras. Que é eso de recollida? Bueno, pois unha recollida nada máis que buscar polas aldeas xente que acordara aquel xeito de vida que tiña a nosa xente, que tiña a xente en Galicia, o seu xeito de divertirse, pero xa non de divertirse, nós atopamos que era un xeito de vida, porque nunha que é recollida, pois é preguntarlle a aquela xente maior como se divertía, que o que facían, e aí descubres que tamén aprendes os seus valores, aprendes cultura do teu país, porque aprendes a fala, que a fala é diferente según vayas a sitios, e entón, pois, que é unha recollida? Pois é gravar todo eso, empaparte deso e podelo transmitir despois para podelo transmitir a outra xente. Sí, e cando empezamos, pois a verdade tiñamos moita ilusión, pero poucos coñecementos. Entón, a verdade é que ora miras esas recollas que fixemos nos anos 86, 87, e dis, ai, Dios mío, canta información se perdeu por non saber preguntar mellor ou por non entender ben o proceso, porque nós fomos aprendendo a medida que fomos recollendo. Vecino meu mandi, lama las trenzas del maripepa, lama las trenzas del... En cada recollida aprendías como facelo, aprendías que non facer. Ai, ti te acordas cando lle dicíamos ai, cánteme unha copla, e a señora dicía, ai, niña, non é moi largo. Bueno, hombre, si unha pequeniña. E claro, nós, que era para nós unha copla? Pois un cuarteto. E que para os vellos unha copla? Esas historias enormes que traían os vellos. Tardamos tempo en decatarnos de que, por eso nos decían, ai, eso é moi largo, é moi grande. Ou eso, lle preguntábamos pola copla e saltaban a unha copla e saltaban a unha copla. E nós dicíamos, pero por qué? Que se yo estou preguntando polo outro. Pero bueno, eso e moitas cousas. Agora estou vendo así unhas recollas de Juan de Martins en Olveira, e nos ali tocando maneo, todas cheas de razón, nunha zona que na vida escoitou o pobre home un maneo e aínda así ven co zafou. Porque teñen ritmo e son máis inteligentes que a nós. Ti lembraste cando salíamos dos ensayos e que seguíamos casi como que andía ensayando, que íbamos para a Casa das Crechas ou Pasado Penal, que foliadazas montábamos aí. Sí. O que pasa é que agora fan as mesmas foliadas, pero fanas acordadas, é dicir, o mércores hai que ir a Crechas, o non sei que día van á plaza de non sei donde, pero nos daquela era todo máis libre e máis natural. Sí, pero creo que salíamos e tocábamos. Eu creo que daquela había un movimento bonito entre a xente que estábamos dentro dos grupos folclóricos, porque eu lembrome de que incluso ten vido xente de Vigo, ten vido xente de Coruña, a ver si estábamos en algún sitio. O sea, porque non é como ahora que dis, non, mércores vou hasta ali que hai foliada. Non. O sea, a xente viña por aquí, sabía que había certos lugares en donde nos acollían moi ben cas nosas pandeiretas e o noso baile. E non había o problema que hai agora, que hai moitas provicións para poder facer dentro dos locales, para poder tocar, O sea, Compostela neso cambiou moitísimo. Sí, neso sí. Bueno, non só Compostela, o mundo cambiou moitísimo. Antes ías pola rúa cantando e non pasaba nada. Agora non se te ocurre pola rúa cantando como íamos de voz en grito que se empezan a berrar, que nos pasounos fai un ano e pico. É certo. Acabamos unha actuación de brincadeira, pusémonos a cantar e empezaron a berrarnos das esquinas. Xa non se pode cantar, xa non era como antes que a xente salía polos camiños cantando. Ti te lembras cando o Milladoiro chamara as pandeireteiras de cantigas para ir gravar? Eu lembrome que eu tiña 16 anos, que fora todo un acontecemento, porque claro, había que ir a gravar a Dublín, e dille a meus pais que marchaba con, como dicía meu pai, esos son gitanos, ese meu pai todo que se dedicaba a farándula, non era ben. Non era ben. E non, a onde iba ir eu, menos mal que Cristina e Pilocha aí abogaron fortemente, e alá fun a gravar eu o Galicia no País das Maravillas. E lembrome moito que
Eu creo que Leilía lle debe un pouquiño aí a Milladoiro tamén, porque lembrome que logo Milladoiro fixeran o 10º aniversario e nos chamaran outra vez para ir, xa non como pandereteiras de cantigas, senón cada quen como tal. Lembrome de que viñera Merchi e aínda non existía Leilía. Sí. E eles dicían, tedes que montar un grupo porque isto ten unha forza, isto moito nós, é moito terra, e vos tedes que facer un grupo de pandereteiras. E bueno, pois no 89 así o fixemos, non? Sí, e a raíz do grupo a raíz de Leilía, despois a cousa empezou a rolar e chegou un momento que aquilo parecía pon unha pandereteira na túa vida. Mogollón de propostas de grupos folk empezaron a mirar para a música da terra e, se non incluir pandereteiras, e incluir colaboracións con pandereteiras. Daí Berrogueto fixo a colaboración cas pandereteiras de Cantigas de Agarimos, que entón xa eran outras mozas, e Carlos Núñez fixera con Xiradela. E outros moitos grupos pois empezaron tamén a meter pezas cantadas e digamos que nos anos 90 houbo como unha explosión de grupos folk que isto parecía que íbamos a chegar a Hollywood. Sellos potentes como a Virgin empezaron a fichar a grupos galegos. Eu creo que aí foi como unha explosión que parecía que iba a chegar moi lonxe, que, bueno, sí mellorou a situación, pero non se chegou onde se pensaba que se iba a chegar. Digamos que un pouco eu vexo agora unha explosión similar, pero creo que agora sí se pode chegar onde daquela nós non dimos chegado. Bueno, porque eu creo que agora as redes sociais moven moitísimo máis que antes. Antes, pois eso, a Virgin mira para ti, pero fixo como lle fixo a Leilía, que compra ese disco, ni siquiera o queren reeditar. O secuestran. Estás en mans de dunha empresa que vai según os seus intereses, non os teus, sino os deles. E agora as redes sociales, eso xa fai que a cousa sexa diferente. E tamén, eu creo que tamén a xente sabe máis como moverte, hai máis información, e entón é máis difícil que volvan a caer nos erros que caímos nós cando comezamos. Creo que o panorama musical que hai hoxe en día é moi bo, porque realmente creo que se conseguiu aquelo que añorábamos cando comenzamos, non? O sea, se naquel momento dos 90 non tuvo esa eclosión tan forte que estabas dicindo, sí creo que agora sí. E non venda nada, o sea, Milladoiro saliu con Eva Castiñeira encima dun escenario cantando unha pandereteira, despois grabou cas pandereteiras de Cantigas Agarimos, e logo sae Leilía. Eu lembrome que cando empezábamos nós a tocar e subir aos escenarios, a xente quedaba moi sorprendida porque non estaba acostumada a escoitar música galega, a escoitar música da terra, a escoitar unha pandereta e unha voz que viña das entrañas. Te lembras que decíamos, mira, parece que a partir de ahora os grupos galegos xa sonan a galegos, que non sonan nin a escocés, nin a irlandés. E creo que todas esas pedriñas que se foron poñendo teñen a súa eclosión hoxe. Entón, hai xente que di, claro, pero que non teñe tanta pandereta, ni teñen tanto. Creo que todo ten que ir co seu tempo. E o tempo de hoxe en día, o que cantan Tanxoqueiras, Fillas de Casandra, o que sei, Mondra, moitísimos grupos que están tendo ahora grupos novos. Para min eso é a continuidade de que a nosa cultura e a nosa música popular siga viva. Sí, para min tamén o importante é que, por un lado, hai esas apostas que mellor son máis de masas, pero ao mesmo tempo hai apostas de raíz tamén moi fortes e moi boas, non? Que están aí as Bouba, que son formidables, e que, eu que sei, hai moitos grupos de pandereteiras de base que están aí facendo país, non? E tamén a veces falamos dos grupos máis fortes e esquecémonos tamén un pouco da base. E a maior parte da xente desos grupos fortes, de onde sai? Da base. É que se non existiran, penso eu, as pequenas asociacións culturais, que ao mellor poden estar máis apoiadas gubernamentalmente, pero ti máis eu sabemos que nos nosos inicios as asociacións culturais non tiñan un peso das administracións. Sí, non, e bueno... O sea, non había ti tiñas esa asociación e dai salimos
eu creo, coido que todos, os gaiteiros, as pandereteiras, bailadores, que son os que a xente que está facendo hoxe música, xente que despois de estar nunha asociación, pois dixo, bueno, pois a miña carreira vai ser musical e que foi ao conservatorio, pero a súa base, o amor, onde mamou a tradición foi aí. Pero eu coido que eso conseguimos. Ti te lembras cando nós fixemos o noso primeiro traballo de Leilía, que xa, o sea, eu xa fixera algo musicado co Milladoiro, había moita xente que nos coñecía. Mesmo Leilía tamén o fixera con San Jacques. Exactamente, e Leilía se o fixera. E a xente nos decía, tedes que facer un disco, e quería un disco musicado. E nós, que lle dixemos? Que lle dicemos a xente? Que non. Pero por qué? Porque o primeiro que queríamos era que a xente coñecera de onde viña o que se estaba a escoitar, eso que estaba pasando nos grupos folk, que de onde viña, que viña da terra, e que nós íbamos facer un disco puramente tradicional, panderetas e voces, como era. Entón, eu creo que eso é a base, e creo que eso conseguimos, o sea, conseguimos que a xente saiba de onde ven o que escoita. Entón, agora mesmo, pois hai xente que decide non estar nesa música de masas e seguir na música máis de raíz, porque lle presta máis facer eso, pero creo que está conseguido que o público xeral sabe de onde veñen as cousas. Non só que sabes, senón ti vas a un concierto e ves xente bailar a dolor. Antes íamos a un concierto e bailábamos nós e punto, non había xente que bailara. O mesmo que se conseguiu ca música, estás a conseguir tamén co baile. É que eu creo que vai todo, vai da man. Como antes, o baile e a música non se entende unha cousa sin a outra, pois agora tamén acontece un pouco o mesmo. Falamos de grupos de música que están aí arriba, pero tamén neste momento hai propostas de baile baseadas na tradición que tamén despuntan. Entón, bueno, digamos que todo isto é algo que sube, que o gallá se manteña arriba e non pasa. Eu agardo que sí. Eu creo que xa tardaba. Quero dicir, a música, a tradición, a oralidade deste país ten unha débeda con todas esas mulleres. Algún home tamén houbo, que tamén sempre falamos, sempre poñemos o foco nelas, pero algún home tamén houbo, tamén cantaban, ainda que menos. Nacen porque é por Rosalía, non? Sí. Entonces nacen como unha homenaxe a Rosalía, e Rosalía cos cantares galegos. E que son os cantares galegos, ao fin e ao cabo? Pois é casi unha recopilación é como unha recollida, pero feita por Rosalía. Entón eu coido que o primeiro ano das letras galegas se lle debeu adicar ás pandereteiras, a oralidade galega, a poesía popular galega. Eu o que si opino é que non me gustaría que quedara nun boom, é dicir, este ano salen tropecientos traballos sobre as pandereteiras, moitísimos documentais, e que para o ano que ven a cousa como que xa non existiu. Gustaríame que tivera peso, que se seguira falando desto, que se seguira investigando, que se seguiran facendo publicacións e que non quedara eso nun ano que a casi chega a ser un mes, porque nós a nivel actuacións o mes de maio é que non damos feito, é o ano das letras galegas, debía de ser todo o ano dedicado a recuperar a memoria, a facerlle homenaxes, a que a xente se embebira desta tradición e deste coñecemento. E o que si me gustaría que non quedara nalgo puntual, que o peso da nosa cultura tradicional oral é moi forte, e todo o mérito desas mulleres que foron capaces de manter na súa memoria toda esta riqueza e ter a xenerosidade de transmitirla, eso vale un mundo. O sea, é que sin elas este país non tería memoria. Non, claro, ningún país tería memoria sin a súa xente maior.